Alfonso Villares dimite como conselleiro do Mar tras unha denuncia por agresión sexual. Villares anunciou esta tarde a súa renuncia ao coñecer que está a ser investigado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por un presunto delito de agresión sexual. Na súa comparecencia, o xa exconselleiro insistiu en que os feitos afectan exclusivamente a súa esfera estritamente persoal. Así as cousas, explicou que dá o paso para non danar a institución. Onte mesmo recibín unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que me comunica a miña condición de investigado nun proceso xudicial. Trátase dunha situación que ocorreu na miña esfera estritamente personal e que non quero baixo ningún concepto que poida afectar á Xunta de Galicia ou ás institucións autonómicas. Por iso veño de comunicarlle ao presidente da Xunta a miña dimisión como conselleiro do Mar. Con esta dimisión, Villares renuncia á súa condición de aforado para defenderse, dixo, como un cidadán normal e insistiu na súa inocencia. Villares ocupa o cargo de conselleiro dende o 2023, cando saltou á política autonómica despois de 16 anos como alcalde de Cervo, na provincia de Lugo. Son absolutamente inocente da denuncia que se formula contra min e quero centrar todas as miñas forzas en defenderme onde corresponde, que é no ámbito xudicial. Dou este paso porque quero comparecer ante a xustiza como calquera outro cidadán. Renuncio á miña condición de aforado, para que non supoña ningunha diferencia a nivel de procedemento xudicial, nin tampouco poida utilizarse para proxectar ningún tipo de sombra sobre a miña inocencia. Pouco despois de que Alfonso Villares anunciara a súa dimisión, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, nomeaba a Marta Villaverde Acuña como nova conselleira do Mar. Ata o de agora, Villaverde era directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Está previsto que tome posesión mañá ás 9:30 da mañá no Pazo de Raxoi. En nota de prensa, Rueda tamén agradeceu o traballo e a dedicación de Alfonso Villares e desexou a pronta resolución da súa situación.